estas as emocións por dentro. Ai, que non cambiei de gafas. Traen aí os lentes. Non só son o chungón, Traen aí os lentes. non son a criada. Un momentinho. Así leo as letras e non vos vexo na máis que os das primeiras filas. Os de atrás quedades moi difuminados. Pero bueno, tanto tempo. A ver, eu tratarei de ler aquí unhas notas que preparei saltando manacos porque hai cousas que xa se dixeron e nas vou repetir eu. E hai xente que as dixo xa ben mellor do que as teño aquí escritas, referidas á historia destes 20 ou destes 30 anos onde que iramos contar e, por lo tanto, por xa digo, saltareinas. Pero antes de nada, eu obrigado, bueno, primeiro, antes pesado do abraio, polo feito que a coordinadora só leva 2 anos. Eu pensei que levabades moitos máis. É unha sorpresa. Cada mañá, cando abro o planeta aquí dos equipos de normalización, me sale sempre 70, 80, 90 entradas novas. E as miro e vexo a vitalidade que latexan os equipos, pois, pensei que levabades máis anos. Ben, eu queria empezar, obvio, non é retórica, dándolle as grazas á coordinadora. Primeiro, pola decisión de celebrar estes 20 anos, de xuntarnos aquí a todos e todas nós. Hai datas que cumpre celebrar, e esta é unha delas. E, claro, polo feito de honrarme con este reconhecimento ao traballo que durante estes 20 anos realicei con o mellor puiden, e as circunstancias me deixaron, aínda que explicarei a xiña que non considero que a honra... Bueno, explico a xiña. O meu amigo Xavier, por as palabras cargadas de agarimo, e por todo o camiño que vamos andado xuntos, 38 anos manda narices. E a todas e todos vós, amigos e amigas, puiden ver, día antes, non tiña os outros lentes, puiden ver unha chea de caras coñecidas. Saudei a moita xente na entrada. Sei que con moitos teño participado en conversas, en charlas, en diálogos. A outra xente máis nova, pois, xa me pillaron de retirada, pero seguramente a miña nos dá a vida algunha oportunidade de falar e de conversar tamén. Eu poño aquí, e vou ler, que sei que o reconhecemento ao meu traballo é, en realidade, o reconhecemento ao traballo dunha xeración de persoas, as que tiñamos entre 15 e 35 anos cando Franco morreu. Eu tiña 28. Personificado en min, mas quero salientar con rotundidade que aquí non só estou eu. O meu carón están agora os e as ensinantes cos que tiven a fortuna de traballar ao longo destes anos. E como tal, e por citar só aqueles grupos cos que traballei activamente, pois había ben máis xa agora, nos que a miña colaboración foi só ocasional e, polo tanto, non os citarei, quero citar primeiro os compañeiros e compañeiras da Asociación Católica de Mestres da Coruña, onde nos primeiros anos 70 nos acollemos o profesorado que soñábamos coa renovación pedagóxica e galicización do ensino. Xente como Xoan Navarro, Agustín Lorenzo, Xuleta Río e tantos outros. Daí saíu o método de lectura Picariños e outras iniciativas que non sei se alguén recolleu por escrito aínda. E tamén están, xa saíu aquí César, os amigos e amigas do colectivo Avantar, que durante os últimos anos 70 e os primeiros anos 80 traballamos arreo en toda a Ferrolterra. Mesmo tivemos a ousadía daquela de elaborar un currículum galego para todas as áreas da EXB, que presentamos nunha concurridísima asamblea no Colexio da Feira de Mostras. Tiña unha folla cambiada de sitio. Persoas como Xosé Lastra, Inmaculada Reino, César, Xaime Vellos e Contino García, por citar algunhas, formaron parte desa aventura. Os homens e mulleres do momento cooperativo da Escola Popular Galega, ao que a miña dona máis eu nos incorporamos ao volvermos de Euskadi, onde entramos en contacto con a Darra, que era outro movimento análogo. O MCPG xa tiña estrutura de toda Galicia e editaba a revista Rola das Dous, na que saíron as miñas primeiras colaboracións.
xente como Antón Costa, Sabela Díaz, Dolores Portavales, Jesús Járez, Mercedes Suárez e tantos outros. Os e as ensinantes que procedentes de diversos grupos que funcionaban en ámbitos comarcais acordamos un proceso de confluencia que acabou callando na creación de nova escola galega no ano 1983, organización que xa ensiña fará 30 anos, que non diría. Antón Costa, Morel Bragado, Xesús Jares, Antón Rozas, Mercedes Suárez, Luis Otero, Miguel Vázquez e tantísimos outros. Da nova escola galega xurdiu, xa se dixo aquí, por certo, a primeira proposta para a creación dos equipos de normalización, nese documento que ensinou César do ano 1988. E non podo esquecer, e xa saíron aí os nomes, e por tanto vou nos soltar, o colectivo de docentes que constituímos coa chegada do goberno tripartito de 1978, se vende despois, o Gabinete de Reforma. Cando a min na área de lingua galega estaban Xesús Valcárcel, Xesús Raba de María Pereira, Celso Matalobos e Xosé Manuel Gabarcos. Coa xente de outras áreas, preocupadas pola galicización do ensino, e penso en Miguel Vázquez Freire, en Pérez Alberti, en Berta López, fixemos un traballo que logo, co final do tripartito, quedou esvaecido e dá a impresión que un pouco esquecido, porque non se falou de algúns dos documentos que fixemos, non se falou, non digo aquí, noutros sitios, e que creo que sí que pagaba a pena. E non podo esquecer, xa agora, os compañeros e compañeiras coordinadores docentes de galego. Os nomes xa apareceron aquí, non os repetirei. Foron moitos os froitos desa experiencia dos coordinadores docentes. Algún día habrá que escribila, eu creo que non está, e amosar o intenso traballo que levamos a cabo, e que daquela, en todas as cosas, porque non había rede ainda, pois non tivo, eu creo, a repercusión que podía merecer. E para rematar o listado destas persoas que están a carón miña, devo poñer no lugar máis sobranceiro a significativa cantidade de mestres e mestras que, desde o traballo nos seus centros, turnando polos equipos de normalización ou desde fora deles, traballaron arreo en condicións difíciles nos anos 80, nos 90 e nos do novo século. Imposible nomealos todos e todas. Xa só en Vigo faríanme falta tirar do listado de 40 persoas que colaboraron activamente na preparación daquela campaña exemplar que foi en Galego Vigo Vigo, en Galego Vigo Vai. Moito aprendín deles e delas, nos numerosos encontros, charlas, debates ou conversas informais que mantivemos. Xente admirable, auténtica columna vertebral dos logros que se foron conseguindo en estes anos. Calquera das persoas ás que viño de facer referencia podería estar aquí no meu lugar, con tantos ou máis méritos. Así que esta homenaxe centrada na miña persoa eu quero ampliada a todas e todos eles. Membros dunha xeración que xa imos de retirada, que traballamos moi duro e que vemos con alegría como outra xente nova recolle o facho e continúa con azos anovados. Tocounos comprobar canto custa construir, canto esforzo para avanzar en contextos desfavorables e vermos agora nestes tempos que doado de desfacer todo nuns poucos meses. Non é este o lugar nin momento de facer análises e valoracións de todo o que ocorreu nestes 20 anos dos equipos ou nestes 30 e tantos anos de docencia que teño detrás. Creo que fixemos moitas cousas ben, que puxemos en pé multitudes de proxectos que deron os seus froitos. Tamén nos equivocamos moitas veces, ensaiamos camiños trabucados. Foi moi grande, iso sí, a distancia entre a realidade e o desexo. Pois o contexto, sobre todo político, administrativo, social, cunha ou con outra estrategia, sempre xogou na nosa contra. Así que só deixadme dicir dúas ideas esquemáticas. Estas semanas pasadas asistimos ao que xa se chama o 15M. Manolo Rivas escribiu antes sobre esta ocupación pacífica das plazas un artigo ben bonito nos Luces del País. Paga a pena buscarlo que non o lera. Nese artigo cita a Camilo, que é un home rebelde, un home que di que non, pero se se nega non renuncia. E ademais un home que di sí desde o seu primeiro movimento. Nós, desde hai ben anos, somos desa estirpe dos indignados e insatisfeitos ao comprobarnos como nos pasa a vida sen vermos pro galego máis que uns poucos avances significativos, xa ora que sí, mas sempre insuficientes. Sentímonos burlados, por menos os vellos,
pola teoría do modiño. A modo, sen presas, non se pode obrigar, repetiron os innumerables vetas, inspectores e demais. Pois, entre mentes se nos pide paciencia e cautela, vemos como o debalo social do galego non fai máis que incrementarse gradualmente. E estamos indignados ao asistirmos á planificación para facer do galego unha lingua socialmente invisible, para que permaneza recluída no gueto e non teña usos normalizados, que o castelán sexa a lingua por defecto e o galego a normalidade, a lingua oculta. Canto contribuíron a este proceso os gobernos autonómicos e municipais, os poderes económicos e, sobre todo, os medios de comunicación, zugando cartos para a promoción do galego, mais facendo as cousas do revés, do dereito para eles e por os intereses que defenden, xa agora. Estamos indignados ante a semente interesada dos prexuízos, como a pretendida imposición del gallego, mediante a mentira, aínda que contradiga os datos da realidade. Desde os medios, traballa activamente, xa o sabedes, para estender a falsidade. Como ocorre con outros aspectos da ideoloxía neoliberal que se está a criticar agora nestes días nas plazas, usas a palabra liberdade, cando en realidade o que se quere dicir é liberdade para uns poucos, ou liberdade para os que xa están en posición de privilexio. Retórcense palabras como liberdade ou bilingüe para facelas dicir o que non son. Hai unha ofensiva en marcha que trata de forzar os cambios legislativos a través da presentación dunha visión distorsionada da realidade. E temos, desde hai xa ben meses, un novo motivo de indignación. Para explicalo, deixádeme que regrese aos meus anos da infancia. Cando eu era neno, os rapaces das Fontiñas gustábanos coleccionar ovos de paxar. Xa sei que visto desde a perspectiva de hoxe era un costume bárbaro. Pero naqueles anos vivíamolo como algo natural. Para conservar os ovos, tiñámolos nunha caixa de cartón das dos zapatos, chea de farelo ou de serrín, de serraduras. Pero antes de guardalos, para que non podrecesen, cunha agulla facíamos desos ovos 2 diminutos buracos, un por cada extremo, despois soprabamos por un deles, e todo o contido do ovo iba caendo para fora, polo outro lado, ata quedar completamente baleiro. Así, o que nós tiñamos nas caixas, aqueles ovos tan frágiles e fermosos, de diferentes tamaños e cores, non eran máis que cascas, envoltorios brillantes e atractivos que só guardaban o baleiro interior. Pois ben, un proceso semellante é o que está a intentar facer o goberno galego. Non toca un estatuto nin a lei de normalización, na letra, nin outra legislación derivada desta norma, porque ainda non se atreven. Mais o que fan é ir armándose con decretos e normativas que, paseniñamente, pretenden valeirar de contido a nosa legislación fundamental. O seu intento, deixalas, o estatuto, a lei de normalización, como os ovos da miña infancia, aparentes por fora, pero valeiros por dentro. Limitareme a poñer un exemplo que nos afecta a toda a xente dos equipos de normalización. Sabedes que a pedra angular da lei de normalización, a que serve para facer unha planificación realmente favorable ao emprego do galego, é a exixencia na lei de normalización de que o sistema educativo garantirá unha competencia lingüística semellante nas 2 linguas oficiais. Competencia, comprender, falar, ler e escribir. É algo que nos parece imprescindible, por iso lle chamo pedra angular. Se non se quere que haxa cidadáns de primeira e de segunda, teñen que crearse as condicións para que se poida vivir en galego con a mesma normalidade coa que se pode fazer en castelán. Entre outras cousas, é preciso que a poboación sexa competente nas 2 linguas oficiais, para que logo cada quen decida libremente se usa unha ou outra nos diferentes ámbitos e situacións. A dobre competencia é imprescindible para garantir a liberdade lingüística. Pero esa dobre competencia só a temos os galegofalantes. E algún escasamente, algún castelán falante que non ten prexuítos. Como di Xavier reiteradamente, nós non mentimos. Nós imos coa verdade por diante, conscientes da que a razón está con nós. Entón, compre dicir
unha vez máis, que como van conseguir, coas actuais medidas que están implementando, como van conseguir esa competencia semellante nas dúas linguas oficiais? Levándose a Lourdes, a Fátima, a San Andrés de Teixido. A mí parece a única maneira, porque coas planificacións que nos están propoñendo en canto a utilización do galego no ámbito educativo, sabemos pola práctica que non se vai conseguir. Así que, ou exclusións masivas a Lourdes ou outra alternativa. O dos equipos de normalización é unha vía fundamental e o nacemento da coordinadora é algo que hai que marcalo cun fito importante na nosa historia recente. Aquí estades vós, a xente da coordinadora. Somos, ou sodes, moitos e moitas. Estades, e notase ben, noto todos os días no planeta aquí, xa o dixen, para traballar en positivo, para desmontar os presuizos coa nosa práctica, para facer propostas e actividades que fagan realidade vivir en galego, para demostrar que amamos e defendemos a pluralidade lingüística, pero nunca a costa de deixar arrombada a nosa fala no fallado. Como os indignados, somos conscientes de que esta é unha carreira de fondo e sabemos que paga a pena empregar todas as nosas enerxías, porque, como dixo o escrito Cuevillas en tempos ben máis difíciles, tede por certo que calquera traballo, grande ou pequeno, duro ou leviano, que emprendades en nome de Galicia é sempre sementeira. Moitas gracias pola esta homenaxe tan excesiva de hoxe.